templos que visitas no fondo das viaxes, seguindo o rumbo incerto dos fumes do misterio, alá polos países, no fin das avenidas. Veneran vellos deuses dormidos xunto aos ríos, nos tempos en que aínda vivían as deidades. Son torres erixidas no espírito da néboa, reloxos que mediron o voo daqueles anos, e pórticos con forma de lúa ou de mazá. Non sei que te conduce, un ano e outro ano, a ollar eses vestixios, a ver esas ruínas. Acaso si se